Imos comenzar, se vos parece. Bueno, pois, bos días, benvidas a todas. Hoxe me vou a forrar o todos porque creo que hoxe o día máis apropiado ademais para decir benvidas a todas e, por suposto, benvida a directora do Instituto das Mulleres, a Cristina, un placer que estés con nós, e a directora xeral de Promoción da Igualdade, a María tamén. Benvidas á Casa dos Concellos Galegos, aínda que estemos, bueno, nunha subsede, pero hoxe estamos aquí, a FEGAN está onde estén os alcaldes, as alcaldesas e as concelleiras, e, dende logo, pois, é un día importante para nós, en el que agradezco a acollida, a resposta, como sempre, que ten este día, esta conmemoración deste 8M, felicitar, ademais, polo cartaz, creo que foi moi acertada esta campaña do 8M. Eu vou intentar ser moi rápido porque me vades disculpar que en canto rematen as intervencións me teño que ir a casar a Vila García, ademais teño que ir a casar a dúas mulleres. Tamén creo que é moi apropiado no día de hoxe porque, igual que o feminismo, o matrimonio entre dúas persoas do mesmo sexo tamén foi moi combatido e moi cuestionado, así que creo que é un día moi acertado. E para axustarme ao programa, como decía, vamos a darlle a palabra á directora xeral de Promoción da Igualdade, a María. Moitas gracias. Se me escoita, non? Ahora sí. Bueno, moi bons días a todas e a todos. Moitísimas grazas primeiro a FEGAN por convidarme aquí representando a Xunta de Galicia nunha xornada que creo tan necesaria, cun cartel que agora o comentarei, pero que creo que é moi acaído. Sobre todo tamén felicitar e dar as grazas a todas as alcaldesas, a todas as concelleiras, a todas as profesionais dos concellos. Me refiro aquí a directoras dos CIM, que están moi ben representadas hoxe pola do CIM do Salnés. Moitísimas grazas por todo o traballo durante todo o ano, que non é sinxelo, pero que creo que nesta conmemoración da FEGAN do 8 de marzo creo que é importante dicilo, non? Bueno, é un placer tamén ver aquí a moitas caras que facía tempo que non vía, como a María Rivas. E nada, eu primeiro, antes de nada, quero deixar para o último saúdo a Cristina, a directora do Instituto das Mujeres do Ministerio de Igualdade, porque xa comentaba antes, cando estábamos a falar aos medios, que ela estivo aquí aí pouco máis dun ano. A Galicia tivo que ser anfitroa do 18º plenario da Rede de Políticas Públicas de Mulleres e Homes con fondos europeos, que pertence ao Goberno de España, e a verdade é que foron unhas xornadas moi productivas, que con moitísimas reflexións, e tamén, por que non dicilo, un momento no que podemos poñer de manifesto pois todo o que se está facendo dende Galicia no ámbito dos fondos europeos prevencellado ás políticas de igualdade. Entón, eu quero agradecerlle á directora Cristina que estea outra vez aquí tamén para falar de fondos europeos. A verdade é que poderíamos decir moitísimas cousas hoxe aquí, pero quero comezar dicindo que é moi acaído que hoxe estemos aquí a falar das mulleres profesionais do ámbito público, tanto dos concellos, coas alcaldesas, coas concelleiras, como das profesionais que estades nos parlamentos europeos e tamén nos parlamentos autonómicos, que hai moitas aquí tamén hoxe, porque ao final somos todas mulleres profesionais de diferentes sectores que precisamos ser visibles as que máis trayectoria teñen, as que son pois máis premiadas e máis homenaxeadas, pero tamén as que non o son tanto, non? Precisamos que todas esteamos xuntas e que poidamos dicir que somos moitísimas, e moitísimos sectores tamén nos que a día de hoxe seguen a ser masculinizados, porque identificarnos quere dicir que cando haxa un evento no que non esteamos presentes, quere dicir que non estamos presentes non porque non estemos, senón porque decidiron que non estiveramos. Polo tanto, eu creo que unha xornada como esta, no que se visibiliza as mulleres profesionais do ámbito público, do ámbito das diferentes administracións, pois é de agradecer, porque as mulleres tamén dentro do ámbito público pois somos xestoras do cambio. Somos xestoras de cambio porque hai novas formas de liderado, a pesares de que tamén nos seguimos atopando, e as alcaldesas, por exemplo, decían moi ben outro día a alcaldesa de Larouco, a alcaldesa do Rosal, no Congreso das Mujeres que puxo en marcha
o Concello de Sanxenxo dicía pois que a día de hoxe se seguían atopando pois con dificultades, non? Que tiñan que seguir demostrando moitísimo máis que se foran un alcalde home. Polo tanto, creo que xornadas como hoxe creo que van a salir tamén reflexión nese sentido, non? Reflexións que nos fagan pensar en que, por suposto, temos moito avanzado, as mulleres agora estamos liderando moitísimos máis ámbitos, pero, por suposto, que temos que seguir avanzando e sen ningún paso atrás. E iso é, por suposto, a perspectiva e a mirada da Xunta de Galicia, esa é a perspectiva e a mirada que vos quero trasladar hoxe aquí. Por suposto, igual que as mulleres que están liderando e que estades liderando en diferentes administracións sodes un papel fundamental para o cambio social e para a transformación social, pois tamén o levan sendo dende hai moitísimos anos os fondos europeos. Fondos que en moitísimos casos están, como neste caso os Fondos Social Europeo, que sobre todo o que traballamos dende a Dirección Xeral de Promoción da Igualdade, que están cofinanciados nun 40% para a comunidade autónoma, pero que hai diferentes programas que se teñen consolidado e que se teñen convertido en programas estruturais para o apoio ás políticas de igualdade e, sobre todo, para o apoio ás diferentes entidades. Eu quero recordar aquí que dende hai moitísimos anos temos un programa de apoio fundamental ás entidades locais, que é un programa para apoiarvos a todos os concellos máis pequenos e menos pequenos aos vosos programas de promoción da igualdade e tamén aos vosos programas de prevención da violencia de xénero, moitos deles, por suposto, que se desenvolven grazas a todo o traballo das profesionais do STIM, que eu quero recoñecer. Tamén un programa que está enfocado directamente ao apoio aos programas que atenden as mulleres en situación de vulnerabilidade que desenvolven a través de entidades de iniciativa social, como tamén poden ser as federacións e asociacións de mulleres do rural, que hoxe tamén estades aquí representadas e tamén todo tipo de entidades de iniciativa social. Logo tamén temos un programa que no seu momento, hai máis dunha década, foi pioneiro e sigue en marcha, que é un programa que ten como obxectivo cambiar a tendencia e fomentar a corresponsabilidade, é dicir, que cada vez sexan máis os homes os que decidan reducir a xornada e que non teñan que ser as mulleres as que decidamos interromper as nosas carreiras profesionais para os cuidados, non? Entón, pois, iso é un programa que sigue marcando o camiño, que se desenvolve tamén co Fondo Social Europeo. E logo, pois, por suposto, o programa máis importante en políticas de igualdade da Xunta de Galicia, como é o programa de apoio ao emprendemento feminino, que é o programa EMEGA, un programa que ten case 3 décadas de historia e que hoxe vos vai a falar máis en profundidade a mentora, que é Eva López. Bueno, que dicir deste programa? Que nos últimos 13 anos levamos investidos máis de 32 millóns de euros, que levamos apoiados a máis de 2.500 proxectos de emprendemento feminino e que levamos xerados máis de 4.000 empregos. Eu creo que isto hai que poñer de relevancia porque hai que analizar as políticas públicas que poñemos en marcha. Na última convocatoria, ademais, quixémonos enfocar no apoio aos emprendementos que se poñen en marcha no rural, porque creemos que temos que estar aí aínda máis presentes para fixar poboación no rural e para fixar emprendamentos no rural. Tamén lle pusemos o foco nos proxectos que se desenvolvan en sectores máis masculinizados e, por suposto, tamén nun momento vital no que aínda máis é máis importante dar un impulso, que son para as mulleres de máis de 55 anos. Eu creo que estes programas que vos acabo de decir pois son un reflexo de que as políticas públicas, cando se poñen o foco no que precisan no apoio tanto aos concellos como as entidades e como as mulleres emprendedoras, pois creo que funcionan. Eu creo que este é o exemplo. Eu creo que temos moitísimos retos por diante cando falamos de igualdade e, por suposto, temos un reto por diante moi importante, non? Como é seguir baixando a fenda salarial de xénero, porque aínda existe, aínda que, por suposto, se vai baixando ano tras ano, precisamos erradicala, porque únicamente se o conseguimos é que conseguimos a igualdade real. Nese sentido, temos que seguir apostando, eu creo que por dous ámbitos. Por unha parte, seguir facendo tarefas de sensibilización e facendo programas e plans que poñan o foco en que cada vez
as nenas, as rapazas e as mulleres elixan carreras máis técnicas, porque é ali onde están os soldos maior remunerados e, por suposto, pois seguir apostando por políticas públicas en materia de conciliación, en materia de corresponsabilidade. Seguimos avanzando e traballando da man do Goberno de España no que se refire ao programa Plan Corresponsables, agora mesmo confinanciado, como sabedes, co 25% a través das comunidades autónomas e, por suposto, Galicia sigue sendo referente en políticas de conciliación, sendo a primeira comunidade en facer que as escolas infantís sexan gratuitas para todas as nenas e nenos, e tamén co Bono Concilia e diferentes propostas para que as familias teñan cada vez máis propostas tamén en programas de conciliación. Eu quero dicirvos que Galicia seguirá a ser referente en materia de políticas de igualdade, seguirá camiñando cara adiante, porque o que sí temos claro é que cando falamos de igualdade non se pode facer ningún paso atrás. Así que seguimos camiñando xuntas, todas as administracións e toda a sociedade, porque creemos que non hai outra forma de facelo. Así que agradecervos de verdade a FEGAM por estas xornadas, a todas as alcaldesas, concelleiras e a todas as mulleres que seguides xerando cambio, liderando, ás veces con dificultades, pero de verdade que imos seguir xuntas. Graciñas, de verdade. Directora, e agora damos paso a outra directora, neste caso a directora xeral do Instituto das Mulleres do Ministerio de Igualdade. Esa palabra. Muchísimas gracias. Buenos días. Lamento no poder hacer de verdad mi intervención en gallego. Muy buenos días a todas y a todos. Es para mí de verdad un placer estar en Galicia de nuevo y dirigirme a alcaldes, alcaldesas, concejales, concejalas, responsables de igualdad de los ayuntamientos, técnicos y técnicas de igualdad, porque decía, ¿no?, cuando estábamos hablando a los medios de comunicación, que para mí el feminismo es sobre todo una propuesta sobre el poder y la democracia. Para mí el feminismo es una propuesta democratizadora, ¿no?, del poder, de la economía, de las relaciones familiares y de las relaciones también sexuales y afectivas. Y por eso es importante que estéis aquí las manos bien visibles que ponen, ¿no?, en el ámbito local esa propuesta, ¿no?, democrática. Muchísimas gracias, además, porque sé cuál es el trabajo. He tenido el honor de ser concejala durante 2 legislaturas del municipio en el que nací y soy consciente del trabajo intensísimo que tiene que ver con la cercanía a los ciudadanos y a las ciudadanas, con el compromiso del dolor y de la necesidad tan cercana. Así que muchísimas gracias para aquellos y aquellas que estáis aquí, que quiere decir que la igualdad de vuestros vecinos y vecinas también os interpela. Así que muchísimas gracias por eso, no sobre todo por estar aquí, sino porque es señal de que cada día, cuando estáis fuera de esta sala, estáis comprometidos y comprometidas con la igualdad de las mujeres como principio democrático. Y muchísimas gracias, de verdad, a la Federación Gallega de Municipios y Provincias por poner este tema en la agenda, por decir que este tema era importante y hacerlo en el marco del 8 de marzo. Porque creo que es una apuesta política muy clara y necesaria, que tiene que visibilizar el liderazgo que tenemos las mujeres en el ámbito político y especialmente en el ámbito local, y que sitúa a los ayuntamientos como eje esencial, ¿no?, del desarrollo de las políticas de igualdad. Y creo que este tipo de foros, en el que estamos aquí gente que no militamos en la misma organización política, pero que sí todos y todas tenemos y sabemos que cualquier afrenta contra los derechos de las mujeres es una afrenta antidemocrática y que, por tanto, se sitúa fuera del terreno de juego en el que quienes nos llamamos demócratas estamos acostumbrados a jugar, que es el terreno de juego en el que queremos jugar. Cualquier afrenta contra los derechos de las mujeres es una afrenta antidemocrática y, por tanto,
y esta es mi opinión muy personal, está fuera del legítimo, necesario y sano debate político. Creo que, por tanto, un espacio como este tiene un valor estratégico especial y vivimos tiempos extraños en los que tenemos que repetir lo obvio. Tenemos que repetir los consensos que ya habíamos dado por sentados, como que la igualdad entre hombres y mujeres es un derecho fundamental que los poderes públicos deben hacer efectivo, eliminando cualquier forma de discriminación. Vivimos tiempos en los que decir que integrar la dimensión de género en las políticas públicas es imprescindible. Hay una cita que para mí es de referencia, que es de la filósofa Celia Morós, que dice que cuando se quiere la democracia, se quiere el feminismo. Y creo que esa es una propuesta desde la que tenemos que partir de la base de todos aquellos y aquellas que hacemos política a diario. Por tanto, es un honor para mí estar en este espacio de diálogo y aprendizaje, que creo que nos va a permitir consolidar hacer de la igualdad un principio transversal en la política de igualdad. Y lo hacemos, además, en el entorno del 8 de marzo, que es una fecha clave en nuestra agenda política y, permitidme, estoy segura que también en nuestra agenda personal, porque situar la igualdad en el centro de la política nos recuerda la urgencia y la necesidad de hacerlo. Para las mujeres, a las mujeres nos va la vida en ello, de manera literal. A muchas mujeres y niños que la igualdad esté en el centro de la agenda es una cuestión de vida o de muerte. Así que creo que este espacio es estratégico para poner un tema en la agenda que creo que lo decimos y que es un tema de Estado, porque es un tema que tiene que ver con la seguridad, la libertad y la independencia de la mitad de la población. En este contexto, España ha hecho de las políticas de igualdad una prioridad y está dando cumplimiento a los grandes consensos internacionales. Ni el desarrollo, ni el desarrollo económico, ni el desarrollo sostenible, no hay ningún desarrollo posible, ni una democracia de calidad son posibles sin la igualdad de las mujeres. Y esto es fundamental decirlo en momentos en los que en los foros internacionales se están cuestionando principios tan básicos, da hasta pudor decirlo, como si las mujeres pueden votar, o cuestiones como ha sucedido en Estados Unidos, o como que ser el único país, y así nos ha pasado recientemente en la cumbre de CEPAL, a la que tuve el honor de acudir como representando al Gobierno de España. Fuimos el único país que defiende alto, claro, con todas sus normas y con todas sus palabras, que el derecho al aborto es un derecho y una línea roja que no se debe cumplir. Y vivimos tiempos en los que esa agenda es la que está en cuestión. He hablado, cuando hablaba fuera, he puesto el foco además porque este mes de febrero también es el mes de la igualdad salarial. Para mí un concepto claro para hablar de feminismo y hablar de políticas de igualdad es el concepto de autonomía. Creo que en el desarrollo hay miles de libros sobre esto, pero creo que en el desarrollo del concepto de autonomía y de libertad es donde se entronca gran parte de la esencia de qué es cuando hablamos del feminismo. Y en sociedades como las que vivimos, en sociedades capitalistas, es muy difícil, de hecho es imposible, conseguir cualquier tipo de autonomía sin autonomía económica. Por eso el tema de la igualdad en el empleo para mí no es un tema más, es un tema esencial. Sin autonomía económica es muy difícil resolver cualquier otro tipo de cuestión. Por eso estoy muy orgullosa de decir que desde el año 2018 la brecha salarial en España se ha reducido en 6 puntos. También podemos decir que la brecha en las pensiones es de un 30%. Y esto también es importante que lo abordemos, si queréis, para otras jornadas y para otras agendas, ¿no? Que esa brecha de las pensiones
del 30% es nuestra desigualdad acumulada a lo largo de la vida y tenemos que dar cuenta. Pero la desigualdad en la brecha salarial se ha reducido en 6 puntos. ¿Y cómo hemos hecho esto? Porque hemos subido el salario mínimo interprofesional un 66% desde el año 2018, porque hemos hecho una reforma laboral que está impulsando el empleo de las mujeres, el empleo indefinido, porque, como decía la directora general, estamos impulsando un plan corresponsable. Estaba buscando la fecha ahora, la cifra que desde el año 2018 ha inyectado 760 millones a las comunidades autónomas para que pongan en marcha políticas de conciliación, a las comunidades autónomas que luego tienen que trasladar a los ayuntamientos, y 200 millones para el Pacto de Estado. Y por eso os decía que creo que sin empleo digno y sin empleo en igualdad de las mujeres, que tiene que ser un empleo evidentemente sin acoso, un empleo sin acoso sexual, un empleo sin acoso laboral, un empleo sin violencia contra las mujeres. Y en ese sentido, de esto que os cuento, que todo parece como muy local y muy doméstico, en realidad estamos avanzando en la línea que nos marca tanto la Unión Europea como el Consejo de Europa, que reconocen la igualdad en el empleo como un valor esencial. Y no podemos olvidar que ninguna democracia puede sostenerse sobre la discriminación, la explotación y la violencia ejercida contra la mitad de la población, contra las mujeres. Y en este punto quiero agradecer especialmente el trabajo que se está haciendo desde los ayuntamientos para implementar el Pacto de Estado, ¿no? Esos fondos, esos 200 millones anuales que llegan desde el Gobierno de España a los ayuntamientos para poner en marcha medidas de sensibilización y conciliación, porque sabemos que sois vosotros y vosotras quienes podéis hacer eso de manera más cercana. Allí donde se vulneran los derechos de las mujeres, como os decía, se debilita la igualdad, la libertad, la justicia y la solidaridad, esas 3 ideas sobre las que hace 300 años se fundó el concepto de democracia. Y por eso, y esto queda a veces un poco repelente, pero me parece que es importante que lo entendamos, los movimientos antidemocráticos que cuestionan los derechos de las mujeres son movimientos antiilustrados, son movimientos que no creen en la ciencia, son una ofensiva contra quienes sostenemos la política o levantamos el pensamiento político en el aprendizaje, la duda, la reflexión y el encuentro con los otros, incluso en la tolerancia al otro, ¿no? Por eso, de verdad, quiero alertar, ¿no?, de estos movimientos antidemocráticos que tienen como primer objetivo los derechos de las mujeres, porque no es casual, porque el feminismo y los derechos de las mujeres son la principal propuesta democratizadora. Estos cuestionamientos, ¿no?, estos planteamientos antidemocráticos que cuestionan y ridiculizan las políticas de igualdad, y lo hacen porque, como os decía, desafían las estructuras tradicionales, la familia tradicional, redistribuimos el poder y ampliamos los derechos. Atacar los derechos de las mujeres es una estrategia para debilitar los consensos democráticos y erosionan el marco de los derechos humanos. Creo sinceramente que, os decía al principio, vivimos tiempos en los que hay que defender lo obvio. Y lo obvio en este momento es que hay que defender los derechos humanos, los valores y las ideas políticas en las que se sostiene la democracia. Y en esta tarea los municipios, por vuestra cercanía a la ciudadanía y su capacidad de gestión, sois, digamos, el último eslabón de la cadena política para hacer efectivos esos derechos. En este sentido, para garantizar que esa boda llegue... Perdona, déjame, disculpa un segundo, Cristina, porque además estáis 2 directoras generales haciendo, pues desde luego, un discurso muy interesante, el más accesorio, y aquí soy yo, y qué mejor que me sustituya la secretaria de la FEGAN, otra mujer aquí en la presidencia de esta mesa, y así yo también
Pues puedo ir a cachar a 2 mujeres. Muchísimas gracias Vale, a todas. perfecto. Sois 69 alcaldesas en Galicia. Estoy convencido que dentro de muy poco tiempo vais a ser por lo menos la mitad de las alcaldías de toda Galicia. Discúlpame. Nada, me por estaba favor. alargando. Disculpadme a mí que estoy introduciendo, pero si No. no llego. Perdonad, vale. Gracias. Que nada pare el amor. Pero, y disculpad si me estoy alargando, pero sí que quería hacer una cuestión que me parece importante, que es una propuesta que estamos haciendo normativa desde el Gobierno de España, que es la regulación de las agentes de igualdad. Sabéis que hemos impulsado ahora en una primera vuelta en el Consejo de Ministros la regulación de las agentes de igualdad. ¿Y por qué estamos haciendo esto? Porque para que toda esta herramienta institucional funcione, parece evidente que necesitamos que quien la ponga en marcha esté capacitada y formada para desarrollar políticas de igualdad. No solo en los ayuntamientos, sino también en las empresas y en las asociaciones. Igual que no nos dejaríamos, bueno, pues que nos sacara la muela a alguien que no está capacitado o capacitada para hacerlo, debemos garantizar que quienes desarrollan las políticas de igualdad sepan, conozcan y tengan la formación técnica para hacerlo. Y por eso en estos momentos estamos revisando, algunas han llegado desde los municipios, la mejora técnica a ese texto normativo. Y ya para terminar quiero reflejar la idea de la importancia del movimiento feminista. Estoy aquí sentada representando a una institución que existe porque existió un movimiento feminista que lo reclamó. Sin movimiento feminista no hay políticas de igualdad. Son la gasolina que nos están empujando. Por eso creo que también quiero señalar en esta mesa la importancia de que sean bien financiadas para que puedan estar bien articuladas y sean una red de respuesta a esos movimientos reaccionarios. Desde los ayuntamientos tenemos que trabajar en red con los movimientos de mujeres, con las instituciones, porque solamente así la alianza es una estrategia feminista y creo que tiene que ser una estrategia también política, ¿no? Entre las instituciones, que seamos capaces de acordar esa agenda común. Voy a terminar, tenía muchísimas más notas para contaros, pero voy a terminar con una idea. Estamos aquí sentadas mujeres y hombres que estoy segura que no todas militamos en el mismo partido político. Estoy segura que podemos mirar a un lado y a otro y poder encontrar discrepancias entre nosotras. Siempre ha sucedido así, entre el feminismo siempre ha sucedido así. Podemos mirar a un lado y a otro y encontrar discrepancias, matices. Es así entre la gente que piensa, es así entre la gente que lee, es así entre la gente que le da vueltas a las cosas y piensa en diferentes propuestas. Creo que es el momento de dejar de pensar en el matiz con el que tenemos a un lado y empezar a pensar en toda la agenda que sí que tenemos compartida. En todo ese 90%, en ese 95% que sí que compartimos quienes somos feministas, quienes defendemos los derechos de las mujeres, quienes no estamos dispuestas a dar un paso atrás. Me gusta decir diversas, pero no dispersas. Ser capaces de acordar una agenda política que es la agenda de las mujeres, que es una agenda muy fácil, que no nos maten, que no nos violen, que no nos exploten, que nuestro tiempo valga igual. Así que muchísimas gracias. Siento haberme alargado, pero viene derivado únicamente de la importancia que creo que es poder dirigirme a alcaldes y alcaldesas que tienen entre sus manos tanto presupuesto público y tanta capacidad de acción política. Muchísimas gracias. Pois tócame a min pechar un acto así sobre a marcha. O primeiro que quero facer é darlle as grazas a estas dúas mulleres que están aquí comigo, que representan o que se necesita, que é ter o poder para poder exercelo en condicións de igualdade cos homes que tamén teñen poder, para facer todo tipo de cousas, moitas que están a facer as dúas, representando
a Xunta de Galicia e o Goberno de España, o Goberno de España e a Xunta de Galicia, en favor de todas as mulleres e acadar esa igualdade real e efectiva que precisamos. Cando falaba con María, as dúas tiveron unha axenda, están aquí porque teñen unha axenda, imaginade, moi completa. É verdade que estamos nas datas do 8 de marzo, pero 8 de marzo ten que ser todos os días, non só o día 8 de marzo. De feito, hoxe é 26 de febreiro, pero para nós é como se fose 8 de marzo. Cando falaba con María, o último día que falamos por teléfono, ela dicíame, vou intentar ir, teño que intentar ir, non sei que, dicen, é que é necesario, acaba de comentalo Cristina, que as mulleres esteamos unidas, porque a única maneira de poder loitar contra a desigualdade, non hai outra. E aquí van estar representados os partidos políticos que están representados tamén na Federación Galega de Municipios e Provincias. Agora, cando remate eu, imos dar paso a un vídeo de cada unha das eurodiputadas que van falar, do BNG, do PSOE e do Partido Popular. É imprescindible que as mulleres demócratas esteamos unidas para poder acadar esa igualdade de verdade e que non nos poden separar. Eu, cando falaba con Cristina, dixen, os homes pode que se pelexen, nós non. As mulleres temos que estar xuntas. E esa é a idea tamén do cartel que fixemos. Partimos de, xa vos convido, o día 13 de marzo, na Cañiza, imos homenaxear a primeira muller alcaldesa democrática de Galicia. 90 anos, faría o 14 de marzo, 90 anos de que Maruja Gómez foi a alcaldesa do seu pobo. E pensando que hai 90 anos houve unha muller pioneira de izquierda republicana, pero que abogou polo dereito á liberdade religiosa no seu pueblo, por exemplo, que defendeu a todos os veciños e veciñas, que foi represaliada con posterioridade, pero que loitou pola Cañiza, pois partindo dela, que naquel momento tivo narices de enfrentarse a unha sociedade infinitamente máis machista que hoxe, e co patriarcado moito máis potente, partimos de as nenas de hoxe, as nenas alcaldesas, concelleiras, poden ser o que queiran. Nos tachamos o de princesas, limos comentarios por aí de a ver por que non poden ser princesas. Se o queren ser, que o sexan, non importa. Pero, sobre todo, que sexan o que queiran. E que foi o que foi Maruja. Fixo o que quixo. Enfrentouse a moita xente, de esquerdas e de dereitas. Cuidado, consideraban que era unha pelele, non foi unha pelele. Foi unha muller elixida democráticamente no seu pueblo e foi a primeira. O importante, alguén yo escoitei a unha fotógrafa, a primeira española que recibiu o premio Pulitzer, que agora non me sale o nome, que é Navarra. Esa muller dixo, o importante non é ser a primeira, o importante é non ser a última, non ser a única. Pois iso é o que creo que hoxe nos reúne aquí. Quero dar as grazas, por suposto, a todos os que estades, a elas dúas, pero tamén o persoal da FEGAN, que está hoxe aquí, Maite e Chus e Juan, porque sin eles isto sería imposible, máis os que están na sede, digamos, na casa. A Pablo Jueguen e a súa equipa que están aquí hoxe, que son os técnicos que nos facilitan dende a ultimísima hora e a principios da mañá o que temos hoxe, e a Red Talento Consultoras, porque sin elas tampouco esta xornada sería posible. Por suposto, a elas dúas, e quero recoller só unha cousa e xa remato. Hai anos falábase de mulleres líderes. Conseguimos que agora se fale de mulleres lideresas. É necesario reivindicar tamén a linguaxe. Somos sodes, lideresas. E con poderío e con orgullo de ser lideresas. As mulleres que estades no público tamén sodes emprendedoras, que tamén o falábamos María e máis eu, porque que máis imaxe de muller emprendedora nun pueblo, nunha vila, que a súa alcaldesa. Pois niso pensamos na FEGAN. En Galicia hai 69 alcaldesas, 69 mulleres alcaldesas. E sabemos ben que non suelen encabezar as listas. E cando unha encabeza as listas, ou vai de segunda, ou, pois, cando hai que modificar esa lista,
quen suele salir da lista electoral é a muller e non un home, porque suelen ser eles os que queiran ir diante. Pois, só remato dicindo con esa brecha da que falabades antes. Onte viñeron pola FEGAN dunha asociación, non se podían reunir co presidente porque non podía, reuníronse comigo, e falaban, sobre todo, dun colectivo moi masculinizado, de traballo moi masculinizado, que non entendían moi ben porque os datos que tiñan eran 80-20, 80-20%, que non entendían cando as mulleres somos as que sacamos as mellores notas en todas as carreiras en xeral. Por que non había máis mulleres adicadas a esa profesión, a esas profesións, que eran varias, en concreto. E eu recordei, falaban da maternidade, pola maternidade, logo se paran, non sei que, e eu recordei que nunha universidade galega, na Universidade de Vigo, cando foi a pandemia, deronse, cando rematou e xa iban entregando as doctoradas, os seus traballos, as que se presentaban a ser profesoras titulares os seus traballos, que as mulleres non fixeran durante a pandemia, non eran capaces de facer tanto traballo como a eles. Eles podían entregar de todo e elas non tiñan feito. Porque durante a pandemia non só se encargaban, porque non todas, eu diría que unha minoría, Galicia ten un crecemento vegetativo negativo, polo tanto, a maternidade, deronse conta de que a maternidade non era un impedimento. O que é un impedimento é o sistema patriarcal no que vivimos. E iso tamén temos que interiorizalo. Non é que vayamos ser ou que queramos ser princesas, nais, enxeñeiras de caminos ou, dame igual, ou señoras da limpieza. Non é iso. É que o patriarcado fórzanos, está tamén nas nosas cabezas, e fórzanos a non querer ser o que podemos ser. E hoxe, as que estades aí, estas dúas mulleres son representación de poder ser o que se quere ser nunha sociedade en igualdade. Vadesme permitir, para rematar, só unha cousa. A primeira xornada que fixemos, esta creo que é a terceira. Na primeira interviron 3 mulleres nunha mesa que participaran na Lei de Igualdade, na primeira Lei de Igualdade de Galicia, que foi anterior á Lei de Igualdade Estatal. Foi pioneira naquel momento. Eran de distintos partidos políticos. E eu referime a elas como vou ser un pouco bruta, pero dame igual, porque estamos en familia, como mostras, son unhas, cando un home fai algo moi potente, di que monstro, pois elas eran unhas monstras nese momento. E elas son unhas mostras e todas as que estades aí tamén. Así que, moito ánimo e comezamos a xornada. Gracias. Vamos poñer os vídeos, van intervir, como vos dicía antes, mandaron os vídeos porque gustaríanos que as 3 europarlamentarias, que son Ana Miranda do BNG, Irache García do PSOE e, bueno, ali nos é Partido Socialista e Demócrata, e Dolos Montserrat do Partido Popular, que puidesen facer algo un pouco máis bidireccional, é dicir, que houbese un diálogo con vos. Non nos foi posible porque hoxe xoves e polo visto hoxe no Parlamento Europeo hai comisións e as 3 tiñan responsabilidades políticas e entón non o podían facer, pero tiveron a ben mandarnos un vídeo cada unha delas que é o que imos escoitar e logo imos abrir un debate despois de que interveña, vaime permitir, unha señora, unha chica, que para min unha chica, porque como a min, que é un referente absoluto en Galicia da loita pola igualdade e da loita polo feminismo, que é Eva López. Entón, despois de que pasemos os vídeos e logo Eva vai facer a súa ponencia, abrimos un debate antes do café para que con ela, basicamente, non lle podemos preguntar ás 3 europarlamentarias, pero que con ela poidades facer un debate entre vós. A primeira en falar no vídeo vai ser Ana Miranda, é por este orde, Ana Miranda, Irache García e Dolos Montserrat. Son 3
3 europarlamentarias que teñen poder, o que dicía antes, e eu, busquei nos seus currículums, e o que máis fun algo moi básico. As 3 son dos anos 70, as 3 son desa que chaman xeración X. E en matemáticas sempre nos dicían que hai que despexar a X. Pois neste caso, a elas 3 non as vai despexar ninguén e pasamos os seus vídeos. Pablo é o que manda agora. Bo día a todas, dende Bruxelas, dende o Parlamento Europeo. En primeiro lugar, quería agradecer a FEGAM o convite a participar neste evento tan importante e a participar ademais como muller, como eurodiputada galega, como eurodiputada do BNG. Sinto de verdade moito orgullo de participar hoxe aquí, ainda que non puedo estar en directo por moitísimas obrigadas precisamente nesta semana que estamos debatendo moitos temas, de participar con vos, cos concellos, coas nosas alcaldesas, concelleiras, coas persoas que ao final dades esa batalla moi grande por gobernar as localidades galegas. Imos, pois, trasladar o que está acontecendo en Bruxelas e que pode afectar e que terá moita repercusión nas nosas vilas e concellos, galegas e europeas. Mentras Bruxelas aposta polo militarismo e pola defensa, nós defendemos a política de cohesión, a igualdade e a paz, porque a presidenta von der Leyen, do Partido Popular, aposta polas primeiras e Galiza precisa das segundas. Imos falar, pois, dese contexto que está dándose en Bruxelas. Bruxelas fala nestes momentos de simplificación da normativa unha e outra vez. E a nosa pregunta é, simplificar que? Simplificar os nosos dereitos, os regulamentos de proxectos mal chamados estratégicos que afectan negativamente os nosos sistemas productivos ou axilizar os procedimentos administrativos. Creo que no último concordamos todas. Mais ben, a nova arquitectura dos fondos europeos, da que teño a sorte de coñecer por ser membro desa Comisión de Desenvolvemento Regional, fala de simplificación, que ao final é o sinónimo de desregulación. Isto pode significar unha perda de dereitos, unha perda tamén na igualdade. E, ademais, cando se fala de simplificación, é a bofé que simplificar, xa que a igualdade de xénero deixase de presentar claramente como un obxectivo estratégico europeo con financiamento propio específico e pasa a tratarse como un principio xeral que o mellor non ten nin financiamento directo se non se considera de forma específica. Isto vai debilitar o enfoque dual anterior que tiña a Comisión Europea baseado nun financiamento específico e transversal para programas propios en materia de igualdade de xénero. Fondos, por exemplo, referentes no actual marco financiero plurianual, o que estamos vivindo até o ano 2028, como CERP, que era o Programa de Cidadanía, Igualdade, Dereitos e Valores, que van a desaparecer, segundo a proposta da Comisión, a proposta de von der Leyen, ou eses obxectivos de igualdade de xénero que desaparecerían do Fondo Social Europeo ou do Programa de Investigación Horizon Europe. E nós non queremos que desapareza esa visión transversal e esa idea de que a igualdade ten que estar nos programas dunha forma específica. Por iso, dende o Grupo Parlamentar, Alianza Libre Europea Verdes, grupo no que está o Bloque Nacionalista Galego, defendemos que para integrar realmente políticas a prol dunha igualdade de xénero real, precisamos obxectivos estratégicos con financiamento ambicioso, propio, específico, en todos e cada un dos programas. Por iso, que non desaparezan, esa vai a ser a nosa loita. Tamén precisamos dunha metodoloxía de seguimento mellorada para sabermos onde van os fondos e que impacto teñen se fomentan unha política de igualdade real, unha política de loita contra a violencia de xénero, unha política de integración real. E precisamos tamén sistemas de avaliación con datos desagregados por xénero. Por exemplo, antonte, no Parlamento Europeo, na Comisión de Pesca, nun informe sobre estadísticas europeas, pedinlle á Comisión Europea que nesa reforma dunha legislación concreta houbera datos desagregados por xénero no sector pesqueiro, nun sector tan importante para o noso país como son as redeiras, mariscadoras, patroas, mariñeiras, mulleres da conserva.
é necesario que en todas as políticas existan datos desagregados e políticas tamén con enfoque de xénero. Nese contexto global actual, con ataques constantes da extrema dereita e dos seus aliados, os dereitos das mulleres e a igualdade de xénero están en perigo. E a UE non se pode permitir deixar de lado a igualdade de xénero, porque senón estaríanos fallando a moitas mulleres europeas, a moitas mulleres galegas. Non podemos permitir que sigan xogando co futuro de millóns de mulleres en Europa e tamén nos nosos territorios. A vindeira semana, a Comisión Europea, é dicir, o Goberno Europeo, publicará a nova estrategia de igualdade de xénero, por iso esta conferencia é tan acaída e tan oportuna que fagades nestes días. E por iso tamén estaremos moi atentas para comprobar se eses 8 principios establecidos na folla de ruta sobre dereitos das mulleres son mantidos e apoian verdadeiramente políticas específicas en materia de violencia de xénero, de saúde, de empoderamento femenino, de igualdade de oportunidades no traballo, de igualdade tamén na ciencia, na investigación, de igualdade laboral, como decía, en sentido amplo. Nese contexto europeo e global no que non se está priorizando a igualdade, senón no que os dereitos das mulleres están a ser instrumentalizados, cousa que denunciamos sistemáticamente, e nese contexto no que hai unha serie de campañas de desinformación sobre os nosos dereitos como mulleres e onde dereitos duramente conquistados por nós están a ser revertidos e onde se dá tamén o conxunto deste debate na Comisión Europea. Non hai nada máis que ver os plenos do Parlamento Europeo, do Parlamento Español ou no Parlamento de Galiza, onde se atacan mesmo os liderados femeninos, onde se atacan todas as cuestións que sexan de empoderamento, de levar políticas baseadas na igualdade real. Non hai máis que velo. E por iso que creo que temos que ter unha defensa a ultranza desas políticas de igualdade. E quero tamén facer especial mención hoxe as mozas que veñen loitando desde hai máis dun ano como movimento nese movimento chamado My Voice, My Choice, por garantir uns dereitos mínimos básicos para un aborto libre e seguro na Unión Europea e que por fin se recoñeza como un dereito fundamental para que reciban esa resposta da decisión da Comisión Europea que se cadra, xa está de saber cando vexades este vídeo. A igualdade non se negocia. A igualdade é un dereito de todas nós, dende as vilas e cidades, dende a sociedade civil, dende os parlamentos, dende os movimentos feministas, e por iso debemos exixir xuntas que non se toquen os nosos dereitos, duramente conquistados despois de moitas loitas e de moitos cambios legislativos. Nós, dende o Parlamento Europeo, imos dar esa batalla pola igualdade e que este presente en todos os fondos e que haxa fondos específicos para a igualdade de xénero. Ningún paso atrás. Moitas grazas, que teñades moi boa conferencia e tamén despedirme como única eurodeputada galega muller sempre con todas vos. Queridas compañeras, alcaldesas y concejalas de Galicia, es un placer acompañaros hoy, aunque sea a distancia, para hablar de una convicción firme y es que el feminismo es el motor que transforma nuestras sociedades. Quiero agradecer a la Federación Galega de Municipios y Provincias y a su presidente, Alberto Varela, por organizar este espacio, porque hoy hablar de mujeres gestoras del cambio es hablar precisamente de eso, de cómo vosotras, las mujeres, desde los 313 concellos de Galicia, desde vuestras diputaciones y entidades locales, sois la primera línea de defensa de la igualdad. Se dice que la política municipal es la política pequeña. Yo digo que es la política de las cosas imprescindibles. Las mujeres gestoras en el ámbito local no solo gestionáis presupuestos, gestionáis vidas, cuidados y futuro. Sois las primeras a las que acuden vuestros vecinos y vecinas. Cuando una alcaldesa en un entorno rural gallego impulsa un servicio de conciliación o cuando una concejala en una ciudad pelea por una calle iluminada y segura, está haciendo política con mayúsculas. Está aplicando la perspectiva de género allí donde más se necesita, donde vive la gente. Pero no estáis solas en esta tarea y aquí es donde entra nuestro papel, el europeo. Desde el Parlamento Europeo estamos trabajando para que el municipalismo feminista tenga un respaldo real. La igualdad no puede ser un lujo reservado a las grandes capitales.
debe ser una realidad en cada pueblo y en cada aldea. Europa debe ser el escudo de las mujeres frente a quienes quieren hacernos retroceder. Y para que ese escudo sea efectivo necesitamos que los fondos europeos y las políticas de cohesión lleguen directamente a vuestros concellos, apoyando proyectos que pongan los cuidados y la igualdad en el centro. Ser gestoras del cambio significa también romper techos de cristal en la propia administración. La historia de la FEGAMP es una historia de unidad y de interlocución. Esa unidad es nuestra fuerza. Si las mujeres nos unimos, si las instituciones locales y europeas caminamos de la mano, el cambio es imparable. Europa no es solo Bruselas o Estrasburgo. Europa es cada decisión que tomáis para que una joven gallega no tenga que elegir entre su carrera profesional y su deseo de vivir en su tierra. Compañeras, vuestro trabajo en el territorio es la base de la democracia europea. Sin ayuntamientos feministas no habrá una Europa feminista. Os animo a seguir liderando, a seguir gestionando con esa sensibilidad que nos caracteriza y a seguir siendo las arquitectas de una Galicia y una Europa más justa. Contad conmigo, con nuestra delegación y con el grupo de los socialistas y demócratas en el Parlamento Europeo para dar voz a vuestras demandas, porque cuando una mujer avanza, avanzamos todas. Muchas gracias. Muy buenos días a todas. Me hubiera encantado estar hoy con vosotras aquí en Santiago, en un día tan especial para la Federación Gallega de Municipios. Pero aunque sea a través de una pantalla, quería deciros que estoy súper orgullosa de vosotras, de todas y cada una de las mujeres que hacéis posible el cambio real. Y de una tierra como Galicia, que lleva décadas demostrando que el liderazgo femenino y la igualdad no necesitan que nadie lo invente, porque ya son una realidad y gracias a mujeres como vosotras. Y a un gobierno que ha creído siempre en algo muy sencillo y muy poderoso, que lo que una mujer pueda llegar a ser no lo decide su origen, ni su género, ni una cuota, ni una moda. Lo decide ella. Vosotras sois el ejemplo en vuestras empresas, en vuestros despachos, en vuestros proyectos, en vuestra vida, en vuestros municipios. Yo he crecido también en esa tradición. Soy mujer, soy política, soy abogado, soy miembro del Partido Popular, soy secretaria general del Partido Popular Europeo y siempre que pienso en lo que significa liderar un cambio, pienso en todas esas primeras mujeres que dieron el primer paso antes de que la igualdad se convirtiera en otra batalla cultural. Pienso en Loyola de Palacio, la primera vicepresidenta de la Comisión Europea. Pienso en la primera ministra de la democracia española, Soledad Becerril, que a la vez fue la primera defensora del pueblo en España. Pienso en las primeras presidentas del Congreso y del Senado de España, Esperanza Aguirre y Fernanda Rudi. Pienso también en la presidenta de la Comisión Europea, Ursula von der Leyen, que es del Partido Popular Europeo. También la presidenta del Parlamento Europeo, Roberta Metsola, que también es de nuestra fuerza política. O también pienso en la primera mujer presidenta del Banco Central Europeo, también de nuestro partido. Todas ellas son motores de cambio que, como vosotras, no esperaron a que las condiciones fueran perfectas para ser pioneras. Ellas son historia viva del feminismo real en la política española y la política europea. Pero su labor es tan importante como el vuestro en la empresa y en los pequeños territorios. Yo creo en ese feminismo que no impone, que no reparte cuotas, que no reparte carnés, ni nos dice qué debemos pensar para ser libres, sino en el que abre caminos e invita a otras a recorrerlo juntas. Europa también es una gran gestora, una gran transformadora de cambio. Y lo que hemos conseguido no hubiera sido posible sin un cambio de mentalidad en Europa. Pero una vez más me reafirmo. Los cambios no se producen con eslóganes, sino con voluntad real. Y Europa abre camino, da protagonismo y vigila que la igualdad llegue al último rincón de Europa. Pero es aquí, en las regiones, en los municipios, donde se produce el cambio real. Y vosotras sois las que lo hacéis posible. Por eso, vuestra voz en Europa no es una opción, es imprescindible, porque somos una conquista de libertad que costó generaciones, a nuestras madres, a nuestras abuelas.
Y esa libertad debemos seguir defendiéndola cada día, emprendiendo, asumiendo responsabilidades, sin que nadie nos imponga un techo ni nos explique cómo ser libres. Tenéis, por tanto, todo mi apoyo para construir esa Europa de talento que hace más fuerte nuestra democracia y nos convierte en referentes para las niñas y los niños que hoy nos están mirando, porque somos su espejo. Porque cuando una mujer lidera, no retrocede nadie, avanzamos todos. En Galicia, en España y en Europa. Por tanto, continuémoslo haciendo juntas, pero también hombres y mujeres, porque esto no es una guerra entre hombres y mujeres, sino es una lucha que tenemos que hacer juntos toda la sociedad. Hagámoslo. Pois agora invito a Eva a que suba e que nos deleite coa súa ponencia sobre igualdade e feminismo de mulleres emprendedoras. Eva, bueno, vou a presentar, en tanto se senta, economista, profesora da Universidade de Santiago, investigadora, pero sobre todo é unha muller que tocou estas tres administracións que hoxe intentamos unir aquí, a europea, a administración autonómica, a estatal e a administración local. Tres non, catro. As catro que intentamos unir aquí. Dende o ano 2006 ten no seu haber o proxecto Woman Emprende. Dende o ano 2011 o convenio Innovata 8.0, 8.3 do Instituto da Muller, das Mulleres agora, 8 polo 8 de marzo, e dende o ano 2012 é a que se encarga de tutorizar as empresarias que queiran utilizar as axudas do programa EMEGA da Xunta de Galicia. Pero, sobre todo, Eva é un faro, é unha guía, é unha guía para esas mulleres que queren ser lideresas e ser un referente, unhas referentes na creación de empresas en Galicia. E, sobre todo, e xa remato, Eva é unha feminista convencida. Non podemos desligar, ou non, todas xuntas, non podemos desligar a igualdade do feminismo. O feminismo é a loita pola igualdade de mulleres e homes. E con esa visión, ou lín por algún sitio que dixo son feminista dende antes de nacer ou algo así. Eso foi o que lín nun dos artigos que lle fixeron, non o sei. Bueno, ela vais explicar moito mellor que a min, evidentemente. Gracias, Eva. Esta presentación calquera fala, non? Isto era un conversatorio. A pena que non estemos un pouco máis cerca, non? Para facer o conversatorio. Bueno, non sei canto tempo temos, 25, 20 minutos. O café está para as 12, así que 20 minutos. Moi ben. Bueno, primeiro de todo agradecer a FEGAM, a Asociación Galega de Municipios, pois que me teñan convidado, a Universidade de Santiago de Compostela a estar hoxe aquí neste conversatorio, pois para compartir e tamén para tecer redes e aprender. Gracias, Patricia Vilán. Permitídeme que diga que o feito do que o alcalde de Vilagarcía tivera que irse, penso que foi algo que levamos ganado, sin menospreciar o alcalde de Vilagarcía, pero Patricia fixo unha clausura da inauguración con moitos temas de moito interese para o debate que hoxe nos xunta aquí a todas, e o alcalde de San Xoán de Río, a Chemi, que tamén está aquí con nós. Bueno, temos unha presentación porque na universidade temos esta manía de poñer sempre... Está instalada, sí. Bueno, en vez de falar de min, que xa está de sobra falado, vou falar da universidade, tamén do traballo que facemos na universidade, e destes 25 anos de traxectoria, que era o cometido co que nos convocou a consultora tamén Red Talento, que temos que nomear porque o que Laura Seara non se propón, pois non o consigue. De feito, hoxe tiña que estar eu aquí, estar en Málaga, no foro de transferencia, que o Foro Mundial de Transferencia, pois non, tiven que virme para aquí e ben contenta que estou. Bueno, pois vamos falar desto, da misión das universidades, porque eu traballo nunha universidade, na Universidade de Santiago, e podería ser en calquera outra universidade do mundo,
E que son as universidades? Cal é a misión? Isto era un conversatorio, me dixestes. Cal é a misión das universidades? Enlaza con isto de Fondo Social Europeo, enlaza co que estamos falando. Pois, como diríamos en Galicia, depende a quen lle preguntes. Non, se lle preguntas ao estudantado, agardamos, verdad, que conteste que unha docencia de calidade. Se lle preguntamos aos grupos de investigación, que as universidades están configuradas con grupos de investigación, dirán eso da investigación excelente. Xa empezamos con esas palabras, excelencia, non? Que excelencia? Bueno, pero ao final de todo, a misión das universidades será formar a persoas, formar ben as persoas, non? Bos e boas profesionais, en todos os aspectos da vida. Bueno, pois, aquí é a pregunta clave, cal é a misión das universidades. E vos coñecedes as universidades principalmente docentes, onde os nosos fillos e fillas pois van estudiar económicas, historia, onde estudamos, moitas de nós filosofía, bueno, calquera das áreas do coñecemento. Esa ten que ser a primeira misión da universidade. Pero a universidade é unha educación superior. Entonces, ten vasos comunicantes ca investigación. Como vos decía, está configurada con grupos de investigación que teñen esa misión, esa segunda misión, facer investigación para a mellora da calidade de vida das persoas, que non só queden tes en artigos, en publicacións, que salga e se poña a disposición da sociedade. Entonces, esa docencia e investigación ten vasos comunicantes. Eu, neste momento, bueno, sí que estou na docencia, sí que na investigación, pero principalmente na transferencia, que é unha palabra que últimamente sona moitísimo. Que é iso da transferencia? A transferencia é algo tan senciño como poñer ao servicio das persoas o que dentro da academia ocorre. É dicir, que ese coñecemento, tecnoloxía, metodoloxías, eses procedementos, procesos, todo o que eso ocorre nas casas de saber nos campus, que non quede dentro, que mellore a vida das persoas. Na época COVID viuse moi claro, non? Agardábamos con moita paixón unha vacina para quitarnos as máscaras da cara. Bueno, pois en todas as áreas do coñecemento pode ocurrir isto, tamén nas áreas sociais, humanísticas, artísticas, xurídicas, pode darse a transferencia. Esta é unha visión generalista, pero falamos de calidade, de excelencia, de transferencia, de coñecemento. O falaba tamén, falaba a directora, de que o xénero tamén é unha área de coñecemento. Claro, que non te vas a arrancar unha muela aí a calquera sitio. Bueno, pois vamos a incluir algo máis. Hai que facelo con perspectiva de xénero. Ten que ser inclusiva, porque senón non é ni de calidade, nin é de excelencia, nin é nada. E este é o gran debate. Cando se dá docencia, cando se fai docencia, se imparte con un modelo solo sesgado, masculinizado, ese modelo DAMI, non? Que parte de un modelo monofocal, ou ten que abrirse a mirada a un 360 grados e ter en conta a diferencia entre homes e mulleres e a interseccionalidade. Porque eu aquí vexo moitas mulleres e non vexo que sexades todas iguais. Vexo, menos mal tamén, porque senón menudo aburrimento, non? Pois entonces, quen fai a ciencia é unha pregunta que están os grupos de investigación configurados na súa maioría por homes, os investigadores principais son a maioría homes, quen fai a ciencia é importante, porque non se neutro o xénero, falábamolo antes, non? Non se elixen as carreiras voluntariamente. O mito da libre elección. Eu estudio libremente medicina? Non o creo. Está toda unha socialización e todo un modelo que está na raíz da árbore da desigualdade, non? Ese modelo heteropatriarcal que é o que nutre esas ramas que son as que vemos despois. Quen fai a ciencia é importante, pero tamén que ciencia se fai. Porque, claro, se cando facemos que tú para un dolor de cabeza tomas un ibuprofeno dun miligramo, estamos collendo un patrón DAMI masculino. E que pasa ao mellor cas mulleres? Que ao mellor non medimos un 80, nin pesamos 82 kilos. Entonces, para quen? Se ten en conta as nenas e as mulleres cando se fai a ciencia? Claro, na medicina é moi claro velo, pero en todas as áreas de coñecemento. Fai anos Volvo sacaba unha campaña Equal Vehicles for All, que era ese DAMI, ese prototipo, ese moneco que mide un 82, ten 78 kilos de peso,
e se senta no asento de quen conduce e se lanza contra un muro para ver o impacto. Cando compras Volvo, compras seguridade al volante, non? Sona eso. Entonces, claro, Volvo ten moita preocupación por como impacta na persona. Esta campaña ten moitísimos anos, non estamos falando de algo novo. E Volvo dice, e que pasa se poñemos unha muller embarazada no asento de quen conduce? É Volvo unha empresa feminista? É Volvo preocupada por a perspectiva de xénero? Bueno, non o creo, pero ve unha oportunidade. Tamén a ciencia ten que ver esa oportunidade. Pois nese mesmo impacto, pois o neno morre, a nena e a muller. Sabedes que sufrimos ese latiguillo cervical 23% de veces máis que os homes. E é por a ergonomía. É porque está deseñado o asento, estaba deseñado para ese dami. E despois, pois, a raíz desa campaña de Equal Vehicles for All, pois, é cando ven a triple colocación do cinturón, o cinturón para embarazadas. Bueno, todos estes cambios son importantes e a ciencia, esta visión é moi gráfica, enténdese facilmente, pero a ciencia tamén ten que ter esta mirada, non só quen fai a ciencia, sino que ciencia se fai, para quen se fai a ciencia, porque non somos iguais. Non somos iguais mulleres que homes, e a engadir a interseccionalidade, etnia, raza, bueno, outras moitas condicións. Bueno, falamos de transferencia, entonces estamos aquí na academia, no saber, aí na poltrona do saber, e nos queremos que facemos transferencia cara á sociedade, pero non é así, a sociedade tamén ten que impactar no coñecemento. Isto non é unidireccional, como todos lo sabemos. Pois Grupo de Investigación de Ciencias Sociais quere analizar o impacto social en San Xoán de Río, por exemplo. E un grupo de investigación pois dice como impacta no territorio pois ese río que pasa por tal. Bueno, pois a veciñanza dese lugar tamén ten algo que contar a ese grupo de investigación, é dicir, que esa transferencia ten que ser bidireccional. E, bueno, pois o que digo, para alcanzar esa calidade e esa excelencia, pois temos que cambiar esa mirada, poñerse esas gafas lilas, sobre todo porque facía o Volvo por a rentabilidade e a ciencia faeno por a inclusión, por a excelencia e por a calidade. Porque partir dese modelo monofocal, pois non procede. Xa é un tema de xustiza, non? É un tema tamén de rentabilidade. Bueno, esta era unha introducción moi rápida que podería dar lugar a unha conferencia propia en sí, pero aquí vamos falar tamén de Fondo Social Europeo, vamos falar un pouco da traxectoria das universidades. No ano 2006-2007, pois se crea este programa de emprendemento femenino. E por qué? Acordádevos que nesa época gobernaba Zapatero, empezaron todos os temas dos plans de igualdade, e todas aquelas empresas maiores de tantos números de persoas traballadoras teñan que ter un plan de igualdade, e as universidades tamén. Entonces, obriga a universidade e as universidades a facer os plans de igualdade. E é aí cando, pois, a Universidade de Santiago, con outras moitas, facemos esa primeira diagnose. E a pregunta é, cantas somos e onde estamos? Parece increíble que a estas alturas da historia teñamos que contar cantas somos e onde estamos. Pero este é un razonamento interesante, porque as mulleres somos maioría na universidade. Isto sempre se dice, as mulleres son... Pois depende tamén. Vamos volver co depende. Depende onde. Eu poñía aí, o 12 de marzo, teremos a primeira muller reitora da Universidade de Santiago de Compostela, que ten xa máis de 530 anos. Bueno, non está mal a falar de Emilia Pardo Bazán, de Concepción Arenal, pero dende aquela hasta hoxe, pois moitas mulleres poderían ter sido reitoras da universidade. Pero claro, hai que ir para atrás, porque para ser reitora había que ser catedrática. Entón xa empezamos co tema do poder e volvemos a raíces da desigualdade que tamén están na universidade como en todos os eidos da sociedade. Entón, bueno, cantas somos, onde estamos, somos maiorías as rapazas nas aulas. Pois tamén depende en que aulas. Sí que a Universidade de Santiago de Compostela é unha universidade profundamente feminizada por a súa traxectoria, por as súas áreas de coñecemento, é dicir, humanidades, ciencias sociais, xurídicas, artísticas, ciencias da saúde, medicina, buque insignia, non? Que estuvo ahora tan cuestionada últimamente. Si son aulas onde a maioría son rapazas. Non pasa o mesmo mellor nas enxeñerías. Claro, nós non somos unha politécnica,
pero se vades a algunha universidade onde enxeñería informática, por non ir máis lexos a Vigo, que tampouco a veces só a Coruña, ir moito máis lexos, pois esas aulas, enxeñería informática cada vez hai máis homes nas aulas. É dicir, parece que está acadada esta igualdade. E hai que preguntarse o porqué. E non lle achaquemos a natalidade, por favor, estamos en Galicia para achacarlle poucas cousas a natalidade ca pirámide poboacional que temos. Hai que ir a raíz da árbore, a esa cultura patriarcal, esa socialización, esa educación desde ben pequenas ou incluso antes de nacer, que se espera deles, que se espera delas, todo ese mito da libre elección, porque a enxeñería informática é un lugar de prestixio, non? De empleabilidade, de valor social, de valor económico, alta empleabilidade. Por que non hai rapazas nas aulas? Preguntémonos. Eses estereotipos, eses roles, o poder tamén, toda esa cultura Silicon Valley, pois tamén hai cousas que interesan, Tamén temos que preguntarnos por que non hai rapaces nas aulas ao mellor de educación social, das áreas que tamén son áreas de importancia, porque iso de que os coidados e todas as áreas humanísticas e sociais parte de segunda, eu creo que eso xa hai que empezar a cambiar, a mudar este modelo. E se a enxeñería informática, robótica e todas lle damos un sentido, unha empleabilidade, é dicir, que resolvan unha mellor calidade de vida das persoas, é dicir, que non sexan fin, que sexan medio, empezamos a romper eses roles, eses estereotipos, esa persona programando nun garaxe, non? Para levantar un fondo de capital e capitalizar a súa empresa en $1.000 millones, ser un unicornio, esa finalidade Elon Musk, non? Ou un robot que pode axudar a que unha persona pois poda camiñar, ou aquí que temos tantas persoas maiores e axudar nos coidados, pois o mellor empezamos a cambiar esas vocacións, non? A mudar, pero bueno, hai intereses e o poder ainda é difícil de soltalo. Eu dou moitas, ahora permitideme este paréntese, eu dou moitas charlas nos coles e últimamente nos coles así dos máis pequenos e pequenas me dicen non lle fales moito de feminismo, que o rechazan. E digo, hombre, claro, porque nadie quere soltar a silla, claro, porque estás, claro, porque é moi cómodo, non? Claro. Estar aí, entonces ceder, compartir, ao mellor hai que cambiar o modelo, ao mellor non é tanto un tema, pero bueno, eso xa caro final, porque senón xa me paso de tempo. Falaba a directora xeral de Promoción da Igualdade que tamén, aparte de ter ese programa de emprendemento femenino na universidade que se creou naquel ano para dar resposta a todas estas cousas que estamos tratando, pois no ano 2012 pois nos convocaron da Xunta de Galicia para acompañar a esta liña de axudas que é da Xunta de Galicia, o programa EMEGA, que vai dirixido a todas as muxeres empresarias e emprendedoras de Galicia. Ten casi 30 anos, o decía a directora xeral de Promoción da Igualdade. É un programa interesante porque é Fondo Social Europeo que va destinado á creación de emprego e á consolidación. Vai acompañado tamén de conciliación, é dicir, que é unha axuda moi interesante, moi repartida por todo o territorio, e o que nos pediu a Xunta é que desde a universidade, pois que aparte de darlle o diñeiro, que estuveramos aí mentorizando, acompañando, para que as empresas pois non estuveran só ese pouco tempo da axuda que te obliga a ter o teu posto de traballo, o emprego, senón que permearan, que permaneceran no tempo e que se consolidaran e que se tecera un tecido empresarial forte en Galicia. Para a universidade foi moi interesante porque nos deu esa visión de transferencia importante, non só estar nos campus, falando con empresas saídas de resultados de investigación, que é o que realmente nos adicamos, empresas saídas do coñecemento, senón coñecer moitas mulleres por todo o territorio, a maioría delas universitarias. Hai que tamén cambiar eses estereotipos, creando empresas moi interesantes en moitos lugares, poñía aí diversidade sectorial, pois repartidas por todo o territorio, e desde que esa transferencia bidireccional, e aí estamos, e aí seguimos con esa tutorización, mentorización, formación. Isto ao principio era fácil de levar porque se marcaba nunha casilla quen quería axuda dual,
dábamos 500 euros a maiores, entonces poucas as marcaban porque normalmente a axuda cubre unha xestoría, atendíamos a 10, 20, 30, ahora isto, claro, 400 e pico mulleres cada ano, pois pasou a un formato máis online. Facíanse encontros en Mega que os demandaban as emprendedoras verse, estar xuntas, se fixeron 6 encontros moi interesantes aquelas feiras e aqueles encontros porque, bueno, pois esa colaboración. E, de feito, a iniciativa de emprendedoras en Mega teñen unha rede elas nas que comparten, colaboran, unha iniciativa particular, pois mesmo noutro día en San Xoán de Río, no Congreso de Mulleres Rurais, pois estaban moitas das emprendedoras en Mega, bueno, reencontrándose e facendo negocios conxuntamente, porque ao final e ao cabo as empresas teñen que ser viables económica e financieiramente tamén. Bueno, do mando do Instituto das Mulleres, tedesme que permitir que nomee aquí a que foi secretaria de Igualdade naquel tempo, no ano 2011, non? Si, Laura Seara, que aí fomos á Universidade de Santiago e comentamos, bueno, pois isto da transferencia, isto desa terceira misión das universidades, isto de crear empresas baseadas no coñecemento nas universidades, que moitas das veces se fai seguindo ese modelo Silicon Valley, ese modelo de tes un coñecemento, unha tecnoloxía, pois tes que aceleralo, todas esas palabras, transferencia, acelerar, fondo de inversión, esa mirada monofocal, ese DAMI, non? Pois que pasa se rachamos todos eses estereotipos? A mí iso de romper o teito non me gusta nada, porque esa é unha terminoloxía horrorosa, eso de que eses cristales hai na cabeza, aí rompendo, que te tanto romper. Bueno, pois abrir unha mirada e mirar tamén o que ocorre todo ao redor. Por que non o facemos? Por que todos os programas de apoio ao emprendemento non aplican unha mirada feminista? Por que non traballan con perspectiva de xénero? Porque estamos bebendo dun modelo moi anglosaxón que, ao mellor, pois, universidades como Oxford, Cambridge, incluso MIT, pois teñen outro modelo. Ao mellor aquí desde Galicia podemos falar de outro tipo de emprendemento universitario que non está reñido co emprendemento de Mega, todo o contrario. A nosa comunidade universitaria vese moi reflexada en un emprendemento social, colaborativo, noutro tipo de liderazgo, que non só ese liderazgo tan piramidal. E o Instituto das Mulleres entendeu-nos rapidamente e firmamos un convenio que sigue vigente hoxe en día, que se chama Innovatia 8.3. Quixemos poñerlle o nome en latín, porque todo ten que ser en inglés. Tamén Innovatia fala de innovación, de tecnoloxía en femenino, tecnoloxía e coñecemento, e 8.3, que sona super tecnolóxico e super startupero, é o 8 de marzo. Entonces, pois, con a axuda do Fondo Social Europeo, fomos aí renovando este convenio. E de que trataba? Trataba de que todas as universidades do territorio, todos os seus procedementos de traballo, cando se fai transferencia se fai cando se patenta, propiedade intelectual industrial, cando tamén o tema de valorización, o tema de creación de empresas baseadas no coñecemento, as famosas spin-off universitarias, que, bueno, daría lugar para outro tema, toda esa forma de traballar e tamén o emprendemento máis novo das aulas e o emprendemento en Mega, o emprendemento que xorde na nosa contorna, que non se faga, de novo, insisto, coa mirada do DAMI, co aquel moneco que sentaba Volvo no asento do condutor pensando que ese era o estereotipo, o prototipo, e sigue sendo, porque en breve será a feira do móvil. Non son aqueles señores maiores de Mercedes fumando un puro traxe, pero siguen sendo homes. Sí que levan Converse, levan mochila, sí, pero sí que aí... E aparte non é só un tema de homes e mulleres, sino de modelo. O estaba no Foro Transfiere Málaga, que é o gran foro de transferencia, vos decía, a nivel mundial. Aí se convocan a universidades, coñecemento, tecnoloxía. Ese é o modelo, é un modelo super agresivo, onde a comunidade universitaria, tanto a que está nas aulas como a que está nos grupos de investigación, se ve moito máis reflexada. Ese espello que lle devolve a súa cara é un modelo feminista. Porque a carreira investigadora tamén é dura, tamén ten que ser colaborativa,
tamén non é tan piramidal, aínda que ás veces sí, pero e as empresas que creamos nas incubadoras universitarias tecnolóxicas son pequenas empresas de xente nova que nese pensamento colaborativo poden acometer, por suposto, grandes proxectos e incluso fondos europeos, que estamos aí, pero beben desa mirada feminista que co que eu quería tamén rematar, bueno, porque xa vai pasando o tempo, non temos o tempo. As 12 en punto. Bueno, 5 minutiños, non? Quería falar tamén dos concellos, porque a Universidade de Santiago ten campus en Santiago e en Lugo. E cos dous concellos levamos moitos anos colaborando nesta iniciativa das feiras. E este tamén racha estereotipos da universidade, cando pensamos en modelos de startup, spin-off e todas estas palabras nos que se nos enche a boca, quixemos tanto cas alcaldesas, alcaldes de Santiago e de Lugo nas distintas edicións sacar a rúa, que a ciencia tamén se ensine na rúa, e que se fale de emprendedoras e de empresarias, e que se fale de temáticas que nos rodean, como fixo outro día o alcalde de San Xoán de Río no Congreso de Mulleres Rurais, pois falábamos, por exemplo, no 2019 das artesás, as mulleres que crean artesanía empresas. Isto chocou dentro da comunidade universitaria, no equipo rectoral chocou, como a universidade está facendo unha feira na rúa, que se fixo ali na Casa da Opa, na finca Vista Alegre, unha feira que temos que ver a Universidade de Artesanía, pois moito, aí máis de Masí ten moito que ver ca artesanía, ca economía social e colaborativa, na Praza de Abastos, o ano da COVID, na Praza de Abastos de Santiago, un debate moi interesante tanto dende o punto de vista de grupos de investigación como de emprendemento. O sector cultural artístico, bueno, en Lugo as mulleres sempre do rural, a economía verde, circular, non vou entrar en todas elas, pero isto tamén é obriga da universidade poñer a estas mulleres, non só mulleres universitarias, sino mulleres do territorio e como impactan. Isto é transferencia, ese impacto directo e mellora da calidade de vida das persoas. E, bueno, veño falando nesta pequena conversa, que pouco conversa é, da economía feminista. Eu estudiei económicas, estou na Facultade de Económicas, falábamoslo antes, e cando nos deron as asignaturas, pois nos falaban dun tipo de economía na que, na parte de arriba do iceberg, aí hai un iceberg, que é como os famosos icebergs, e nos decían que neste iceberg a economía é a parte de arriba, a que se ve. Entra materias primas, as persoas somos recursos humanos, está no público, no productivo, e salen entra materias primas, recursos, e salen produtos e servicios. Son os que se ven nas follas salmón dos periódicos, esa economía que contabiliza na contabilidade nacional, no Produto Interior Bruto, a economía productiva que produce, a pública, a visible, a que está ocurrindo incluso ahora aquí, que estamos no público. Pero claro, para que esteamos os aquí, bueno, incluso últimamente xa non é tan lineal porque estamos ca hipocresía da economía circular na parte de arriba, que xa vedes como están os paquetes pa aquí pa allá, que isto xa, bueno, nos merecemos xa o peor de todo ese movimento. E a economía concebímola desde o feminismo como un conxunto de procesos que sosteñen a vida. E isto sí que muda todo este concepto de emprendemento. Non é a economía como un fin, senón como un conxunto de procesos que sosteñen a vida. E isto xa non va de homes e mulleres, porque nos estamos cayendo. Canta xente nova, psicoloxía, psiquiatría, esta sociedade está tambaleando. Falamos dos coidados como algo que está debaixo, pero que non ten valor económico. E desto ben sabedes do que falamos, non? O que queda para que hoxe esteamos aquí, pois nas nosas casas, por moi feministas que sexan, porque veño de Málaga, estuve en San Xoán de Río, a miña nevera e onte abrina non había casi nada. E iso que é un núcleo familiar moi feminista, iba a decir ahora un insulto, pero me callo. Pero, bueno, o privado, o reproducido, o invisible, os coidados, non ten valor. As mulleres subimos pa parte de arriba do iceberg. Claro que subimos. Algúns homes tamén baixaron. Penso que non na mesma medida. E desde o feminismo, fai un tempo falábamos de darlle a volta ao iceberg. Eu xa non creo que teñamos que darlle a volta ao iceberg, e xa concluyo, imaginadevos que isto está nunha bañera, vamos quitar o tapón da auga,
é que baixe a auga e que suba o privado, o reproductivo, que suba arriba o valor económico, como subiron os cociñeiros, non? Os modistos, porque esas son cousas de mulleres, cociñar e coser, pero subiron para arriba. Eu penso que os coidados, o que ocorre dentro do eso, que non está, hoxe non vai salir publicado, como está a miña nevera, pero eso ten que ter ese valor, non hai que no faga, e despois, claro, rompemos como sociedade, rompemos como personas, pero quen fai a ciencia tamén pasa o mesmo, nos grupos de investigación, quen coida, nas empresas, quen coida, eso non ten valor económico, é moito mellor estudiar enxeñería informática, cacharrear, pero quen coida estudiar o mellor humanidades, ciencias sociais, deixémonos de dicotomías, de ciencias, letras, isto hai que xuntalo, que non nos queda outra. E agora sí, para o conversatorio, xa que ven agora, bueno, o mellor vanme matar os que están poñendo o ágape, pero nos estamos pelexando desde moitas asociacións de empresarias, nos corresponde a mitade do pastel. Eu, desde o 2004-2003, vendo como se crean asociacións de empresarias, nos pelexamos por esa mitade dese pastel, que ese pastel é horroroso, porque é deses que está congelado, se descongela, cheo de grasas saturadas. Eso porque nos estamos pelexando, e penso que entre todos e todas, o que temos que cambiar é o modelo, e buscar algo que nos nutra, nos coide, máis saludable, e, bueno, non pelexarse por a mitad da tarta, senón compartir. Sí, exactamente. Bueno, habría moitos máis temas que tocar, pero quedan aí o correo electrónico e a páxina web de Innovate 8.3, a vosa disposición, e non sei se hai conversatorio, ou conversatorio no café, o que nos mande aquí Patricia. Eu a vosa disposición. Xa vos dicía que non nos ia defraudar e, efectivamente, é un faro. Non nos defraude. É que traía outras notas totalmente diferentes. É un autodefraude. Entón, sí, bueno, temos tempo para un par de preguntas e logo tomamos un café. Se alguén quere conversar algo ou facer unha reflexión, non a reflexión de que tamén é de homes, nun foro, hoxe só está Chemi, espero que non o faga, pero normalmente na maioría dos foros os que levantan a man para facer as preguntas sempre suelen ser os homes, moi poucas mulleres levantamos a man e non suele ser para facer preguntas, suele ser para autoempoderarse na reflexión extraordinaria que queren facer. Nas aulas igual, imagino. rapazas moi preparadas e que interveñen menos que os compañeiros varóns menos preparados. Hai escasamente 10 días estivo aquí o ministro convidado pola USC, o ministro Carlos Cuerpo, o ministro de Economía. A verdade que foi bastante impactante porque chegou á aula e dixo: eu non vou falar, viña a unha conferencia dada por ele, evidentemente, claro, e dixo, bueno, eu non vou falar, o que quero que me fagades preguntas. Claro, moi valiente ante unha aula magna ou como se chame, a rebosar de xente, estaba xente polos pasillos, a tope. Estudantado, claro. Exacto, rapaces e rapazas. Había máis rapaces que rapazas, eu de vez en cando miraba para atrás, pero bueno, había moitas rapazas tamén. Fixeron 10 preguntas en total, máis ou menos, eu creo que presentou que unha muller que non era alumna. Foi a única, que era profesora, a única que fixo preguntas. O resto eran todos homes. Entón, bueno, eso tamén nos ten... Algún traía a pregunta ou sacada da Wikipedia ou no momento porque estaba lendo e era demasiado técnico. Ali o meu lado último que preguntou un dicía, este de primeiro, é imposible que todo isto que este preguntando saiba de que vai. Pero só facían preguntas eles, entón, salvo unha. Eso tamén nos ten que facer reflexionar. Entón, hoxe, nada, compartido que queirades. Si queredes compartir, se non, temos un café e ali tamén se pode falar. Claro. Ese falso espellismo da igualdade que creemos que está acadada. E, bueno, que nas xeracións máis novas hai un perigoso... Acaba de sair o último estudo. Eu tamén vos adianto que neste mes de marzo
Na FEGAM levamos un ano e pico facendo unha enquisa nos distintos concellos, eliximos 10 máis ou menos, temos unhas 200 e pouco respostas a chavalada entre 14 e 18 anos en centros escolares, educativos, pero tamén en casas da xuventude, fixemos en varios sitios, onde cada concello quixo. E do interior, da costa, concellos de todos os partidos políticos, para que teñamos unha mostra bastante variada. E con preguntas, 8 preguntas, un test moi básico, de 8 preguntas que miden canto machismo tes. E non é moi diferente os resultados que temos por aí, claro. Según os concellos, algúns asustaban, e algúns fixeron debate entre eles, e en algúns sitios houbo que cortar o debate porque asustaba moito. E iso é o que ven. Pero o que ven non sae da nada, é produto de algo. Así que, bueno, nada. Falábamos cando as profes nos dicen, inda convocando a este discurso, non lle fales moito de feminismo, non me los asustes. Claro, non. Pois nada, se queredes facer algunha reflexión, algunha pregunta ou preferides facelo no café. Eu podo vos contar un dato, digo, para abrir o debate un pouco. O permiso de paternidade obrigatorio, que foi un gran avance, non? O feito de que eles desfruten da paternidade. Teñan que disfrutar. Claro, eso é unha... Bueno, pois na carreira investigadora das compañeiras e compañeiros, que é unha carreira dura, larga, que exixe estar fora, bueno, pois sabedes, analizou unha oficina de igualdade de xénero dunha universidade española, resultados, cando nós collemos ese permiso por maternidade, pois estamos no permiso de maternidade, pero os compañeiros que obrigatoriamente é cando máis rinde o seu currículum, porque non se distraen dando clase, na cafetería, atendendo estudantado, porque estás en casiña centrado. Entonces, ese, como falábamos antes da era COVID, non? Claro, pero esas carreiras investigadoras que a veces sufren, por eso que é un tema de modelo. Non se pode penalizar ter nenos ou nenas ou coidar a persoas maiores, que esa tamén é outra. Vai estar mal se tamén a xente da casa non está cuidada. Eu non teño tamén un resultado. A ver, que cuidan eles está ben, pero como decía a compañera que está dicindo, que se dediquen ao que nós necesitamos que estea ben feito para non estar tranquilas aquí ahora. Entonces, igual as cotizacións sociales do país. Pero un tema de modelo tamén, porque hai que saber que o 30 e pico % das reduccións de jornadas piden as mulleres. E moitas desas mulleres hoxe xa cobran máis que as súas parellas. Entonces, é unha cuestión cultural. Piden elas, porque hai tamén unha presión social para que sexan elas as que cuidan, sobre todo as crianzas, habendo salarios o millor que son ben diferentes porque ela é a que máis aporta a economía familiar, e, sin embargo, pide esa reducción de jornada. Entón, é tremendo. Nos plans de igualdade vese moito, cando empeza a idade de nacemento e crianza, nas empresas caen estrepitosamente as carreiras profesionais que se volven a remontar cando xa, digamos, que a personiña, o persoeiro, o bebé, a bebé, pois xa ten unha idade escolarizada, tal, entonces que xa permite que ela volva a poner impulso na carreira. Entonces, sigue sendo unha penalización absoluta. A mí non me gusta falar de penalización da maternidade, pero hai que falar da penalización social da maternidade, o que nos sigue costando a nosa vida profesional. É un tema de modelo. E esta sociedade que cada vez está máis acelerada, porque esa palabra de aceleradoras nas empresas, digo, habrá que poñer a palabra tranquilizadora, porque o mellor é un tema tamén de que o vexo todo o mundo, es que non doi hecho, digo, pois teremos un problema, porque non vexo que sexamos moito mellor como sociedade, con tanto agenda e tanta... Claro, non se libra nadie, porque eu escoito a alcaldesa de Santiago, e dice, a ver, como fago isto? Digo, bueno, pois, se tipos reunións ás 9 da noite, precisamente
algo non está funcionando ben. Entonces é un tema tamén de modelo. Cando unha persona nun traballo na nosa oficina está temblando por si da escola infantil ou a súa nai ou pai ou abuelo pincha, digo, eso que algo falla na sociedade. Que ademais ahora os fillos tense tan tarde que cando acabas de criar os fillos estás cuidando os maiores, co que ese non tes un espacio para poder desenvolvemento profesional. Claro, é que eu non o quero... 30, 40... Bueno. Sí, eu creo que é un cambio de modelo nas orquestras, grandes orquestras, por exemplo, se vos fixades non sei, a Filarmónica de Viena o día de Ano Novo, a maioría dos músicos son homes. Non sei se algunha vez foi algunha muller a dirixir ese concierto. Creo que non. Eu sempre o poño así como de música para que todo Dios desperte, pero creo que non. Pero é que na de Viena xa o están a facer. Nalgúnas grandes orquestras cambiaron o modelo e decidiron facer as probas de acceso á orquesta co telón pechado. Ao principio competían a telón aberto e entón entraban eles. Elas eran boas, había moi boas concertistas, pero elas non entraban. No momento en que pecharon o telón, a cousa foise equilibrando e empezaron a escoller mulleres que sabían tocar, que eran boas músicas. Bueno, cambiaron o modelo, pero non o fan todas as orquestas, evidentemente. A mí tampouco me gusta falar de romper teitos de cristal. Eu teño unha amiga que di moitas veces, o teito de cristal son un mogollón de homes pegados uns a outros que están aí arriba para que non subamos e non podamos abrir. A mí tamén me gusta abrir, nada de romper nada. Romper xa rompen Elon Musk e esas cosas. Nós non. Nós non debemos optar por ese modelo heteropatriarcal. Hai que pelexándonos por esa tarta. Exacto. Esa visión me parece interesante. Penso que temos que ir hacia un modelo máis saudable para as persoas. Non digo que non teñamos que traballar, as empresas teñen que ser viables, pero as persoas no centro, ao fin e ao cabo. A economía como un conxunto de procesos que sosteñan a vida, non como un fin solo en sí mismo. Pois nada, damos por pechada a ponencia de Eva López e fora podemos seguir coa conversa se queredes, tomando algo.